Un ruxe cada vez máis estendido sobre o traslado do cura ten mobilizados os veciños de Lalín. Este domingo lanzaron unha campaña de recollida de sinaturas para dicirlle ao Bispado de Lugo que queren que o seu párroco siga na vila. Que non se nos vaya don Marcos. Este é o sentir máis repetido en Lalín nos últimos tempos, desde que saltou o rumor de que ia haber un cambio de cura. Hai xa varias semanas que se ven escoitando un ruxe polo pobo cada vez máis importante de que Marcos Torres se marcha de Lalín, se marcha a outra parroquia. Que nos leven a Marcos de Lalín, no, por favor. Hai un movimiento no obispado, para mí sospechoso, moi raro. É que o sentimos noso. O sentimos noso, Marcos é de Lalín. Sí, son dunha aldea de aquí do Concello de Lalín. Sí, ser son de aquí. Pero a máis desta vinculación de toda a vida, o que valoran os veciños é a súa implicación social a todos os niveis. É un chico xoven, si precisas del calquer consulta, calquer cousa, está sempre a pé de calle. É estupendo para ajudar as persoas, o sermão que dá na missa. É moi buena persona e como cura dizem que é do mellor. Ha ayudado también mucha gente que ha venido de Venezuela, que ha venido gente retornada. Cando o Club Deportivo Lalín non estaba pasando por moi bons momentos nin económicos, nin deportivos, colleu as riendas do Club Deportivo Lalín, foi o presidente durante uns anos. Cada un ten que ser aquilo que é na circunstancia do hoxe, na realidade de aquí, non? Entón, eu o único que fago é ser o que son, sacerdote. Aínda que don Marcos non o confirma, algúns fregueses din que saben por outras fontes que o traslado vai ser inminente. E este domingo, despois da misa do Pilar, decidiron lanzar unha recollida de sinaturas para pedir a súa permanencia. Quero firmar porque estou de acordo que ele se quede. Estamos contentos. É que estamos contentos con él. É que queremos que nos marche. Efectivamente. Non entendo, porque o queren levar por outro lado. Listo. Que non se nos marche don Marcos. Gostava que me quedasse que ser de Lalín que non mandasse para o outro lado. Os promotores din que a campaña está tendo unha grande acollida e que esta mesma semana lle van enviar asignaturas ao Bispado de Lugo. Se de verdade están pensando isto, que lle boten unha repensada e intentar que Marcos poida quedar. Y la gente lo quiere mucho, ¿sabes? Pase o que pase, en última instancia, din, o que queren é que lle chegue esta mensaxe. Simplemente queremos que Marcos sinta o calor, o cariño de Lalín. E eu tamén son de Lalín, no corazón levo Lalín, pero o meu traballo, o meu labor, a miña vocación, pois digamos que a Igrexa, toda a Igrexa.